Optar por que este Nadal os nosos agasallos sexan solidarios é ben sinxelo. Podemos recorrer ao mercado da Asociación Española contra o Cancro, que hoxe abriu no número 2 da Rúa Peregrina. Bisutería, bolsos, juguetes que estén en buen estado, decoración, relojes, un poco todo lo que se os ocurra. Este mercado é todo un clásico na época de Nadal en Pontevedra, unha actividade máis que organiza a asociación para financiar o seu funcionamento. Vendemos artículos que la población nos cede y el objetivo, pues, es recaudar fondos para seguir trabajando y ofreciendo nuestros servicios de forma gratuita a todo aquel que lo necesite. O ano pasado recadaron ao redor de 12.000 euros, unha contía lonxe das cifras prepandemia, cando podían acadar os 18.000. Confían que este ano a escolla dun local máis céntrico lles favoreza. La pandemia fue un parón ahí importante, pero ahora ya Pontevedra ya sabe que tenemos aquí el rastrillo todos los años y ya preguntan dónde está y preguntan dónde pueden traer las cosas y eso, que ya pueden traer lo que quieran donar. Para poder levar adiante esta iniciativa é fundamental o labor do voluntariado da asociación. Farán quendas para manter o mercado aberto ao público e atender a todo aquel que se achegue. Este año colaboran alrededor de 60 voluntarios y obviamente sin ellos no se podría llevar a cabo el rastrillo. Ten en cuenta que eso están de lunes a sábado en jornadas de mañana y de tarde, en turnos de 4 o 5 voluntarios, o sea que sí, moi importante. Ademais de facer as súas compras, tamén poden realizar doazóns de obxectos que se poidan poñer á venda. Recóllese de todo, excepto roupa, complementos téxtils, calzado ou enciclopedias. Outro xeito de colaborar co labor da Asociación Española contra o Cancro.